Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe está con nos Lucio, que é presidente de Os Demos da Petaca, tamén de Pés de Barro, que xa estuveron con nós. Ola, bons días, que tal, Lucio? Que tal, María, bons días? Bueno, así que estás en moitas cousas, polo que vemos, non? Sí, Moitas... sí, bueno, moitas cousas non, aínda me faltan. O que che falta, logo? Non sei, pero co aprender seguro. Home, normalmente en este mundo os que estamos facendo algo sempre estamos metidos en 50.000 zaragalladas. E, bueno, que non padece normalmente son as familias, pero... Claro, porque non hai tempo para... Non hai tempo para todo. Ou sí, o día é moi longo, dá 24 horas ou moitas horas. Claro, e falando dos Demos da Petaca, decíasme 25 anos de trayectoria. Sí, aí andamos, sí. Partimos de onde se partiu moitísima xente do mundo da tradición e da cultura, ademais. Partimos dunha asociación pequena, dunha asociación veciñal en Ribadumia, que era o plantel xuvenil de Ribadumia. E, bueno, empezamos aí como músicos, e logo a partir de aí xa nos xuntamos un grupo deles e formamos unha agrupación, que se chama Os Demos. E por que ese nome? Mira, a historia é longa, pero bueno, vou na resumir. Temos tempo. A primeira actuación que fixemos cos Demos non tiñamos nin nome, simplemente nos juntamos os 4 que arrancamos e fomos a tocar unha alborada, non? En San Miguel de Deiro. E chegamos a unha taberna donde había unha señora moi maior detrás do escenario, detrás do mostrador, e a señora así mirando, non? E somos un pouco gamberros, entón empezamos a cantarlle coplas, tirándolle do xenio, e a vella decía, ai rapaz, eso de lo demo, e xa nos quedou bautizado, non sabíamos que nome poñer. E o da petaca, pois bueno, é políticamente incorrecto, pero ese día íbamos tan nerviosos que levábamos no peto unha petaquiña con licor café e acabamos ben. Pois é un nome original. Sí, o nome, pero pois saiu de aí, non nos rompemos moito a cabeza, porque bueno, é que a veces veñen as inspiracións de calquera sitio, efectivamente. Esa queu así. Empezastes 4, que tocabades cada un dos 4. Sí, a ver, bueno, en principio éramos algúns máis, o que pasa que a agrupación é un cuarteto de música tradicional, non? Entón, por exemplo, sempre fixen percusión, bombo, pandeireta e tamboril. Con nos arrancou Roberto, Xan, Manolo, Félix, arrancamos un grupo de xente que xa tiñan gaitas e, bueno, pues íbamos turnando a tocar, cantar e empezar a facer festas, que é o que nos apetecía realmente. E fostes mantendo a mesma xente todos estes anos? Pois, dende esa, solo perduro eu, debo ser o cañoto, porque, bueno, ten en conta que da cultura no noso país vive moi pouquiña xente, da música tradicional pouquísima menos, sabes? É dicir, iso vai reducindo. Entón, pois a xente foi casando, que é o que nos pasa a casi todas, e uns foron casando, outros foronse para fora a traballar, outros os traballos non llo permiten, e entón, pois sí, pero bueno, iba entrando xente, saindo xente, e aí seguimos na brecha. Pero no teu caso tampouco a túa actividade principal tamén? Non, que va. Non, o que pasa é que eu, por sorte ou por desgracia, non o sei, pude non ir acondicionando no traballo e sí que pude perdurar moito máis tempo que o resto dos compañeros, que siguen sendo Demos igual, quero decir, toques ou non toques, aquí hasta que renuncias formalmente ao grupo, agora debemos ser uns 50, 60. Carai. Sí, digo porque, aínda que o contacto é mínimo co paso do tempo, sí é certo que de vez en cando nos damos algúns e tocamos. Claro, 50 ou 60 ao longo de todos estes anos. Sí, pasou moita xente. E logo agora, por exemplo, hai 10, 15 anos era moi doado que ti conseguiras un día de xornada para poder ir a tocar. Hoxe en día as cousas xa, as empresas non vai así, é dicir, que conseguir un día o resto das vacacións ou sacas de horas onde podes. Entón, si é verdad que temos un grupo de xente alrededor, de compañeiros de outras agrupacións, que, entre comillas, nos imos prestando músicos para poder tocar, porque ser un grupo imposible que perdure no tempo. As actuacións solo de fin de semana non as podes facer, claro. E agora no verán, que digamos, que calendario tedes de actuacións? Pois nós, ben e ocupado. Nós temos a sorte de que a xente vas gañando sitios onde tocas pouco a pouco, e, bueno, sí, imos repetindo, moi poucas veces deixamos de tocar en un sitio, sabes? Entón, xullo e agosto temos xa moitas actuacións, realmente os días libres quedan poucos para eles. E ben, non nos queixamos, é dicir, algo que nos gusta. Nos gustaría tocar moito máis ao longo do ano, pero non hai verbenas, que é o que nos facemos sobre todo. A parte do escenario, o que nos gusta é a verbena. Os alboradas, as sesións vermús e tocar
unhas pezas cos veciños, que iso é moi interesante. Claro, e durante o resto do ano, entonces non hai así datas, digamos, moita data de evento, pero xuntadesvos para ensayar ou que facedes? Sí, bueno, nós o que solemos facer é, nos xuntamos pois un día a semana, hai tempadas nos que paramos un pouquiño, logo do verano, acostumamos a parar un pouco porque xa estás de gaita hasta as orellas. Entón, paras un pouquiño, pero sí que nos xuntamos. Que aparte, non somos unha asociación cultural, non somos unha empresa. Claro. E un dos obxectivos que temos é o disfrute e a transmisión da música e do canto tradicional. E, bueno, nos en inverno aproveitamos e pois, vamos a asociacións ou entidades pois, que non teñen diñeiro ou teñen moito menos que nos aínda e o facemos por intercambio. Somos caros, solemos cobrar en chourizo e cosas así. Pero bueno, iso que facemos. Claro, e sodes unha asociación cultural, logo tedes, aparte dos que tocades, tedes socios ou... No, porque custa manter, normalmente, como faz para xuntar a xente? Quero dicir, nos xuntamos e ensayamos. A xente que toca con nós, e a veces ven xente de fora e tocan as pezas, non hai problema ningún. Pero organizar xuntanzas e demais é complexo, porque ti organiza a xuntanza e logo te ven, pois quen te ven. Entón, normalmente funcionamos como socios os membros os músicos que estamos en ese momento, e xente que ahora mesmo non está tocando, pero que está máis ou menos vinculada e sí que se achega. Somos un grupo moi aberto, quero decir, que un día tes coa pandereta e te apetece ver se tocas con nós, non tens problema ningún. E tocades solo por esta zona ou saides tamén a outros lados? Bueno, ao longo de todos estes anos fixemos historias, é dicir, nos tocamos normalmente pola zona do Salnés, si temos ido a tocar a Lugo, si temos ido a tocar a Quiroga, si temos ido a tocar, estivemos en Alemanha, estivemos en Portugal, en Alemanha estivemos en varias ocasións e a veces algún de nos vai a dar obradoiros fora tamén, de percusión. O último foi en Xenebra. E é o que facemos, pero sobre todo se toca por aquí, nas verbenas da nosa bisbarra, nas aldeas, nos popiños. Isto de ir a Alemania, como xurdiu? Eso xurdiu a través, empezamos indo a través de outra asociación e logo xa os 2-3 seguintes anos, creo que xa foron a través da asociación de españois en Alemania, onde fora, en Cuxafen. Aí paramos. Sí. Que era, pero para alemáns? Tocar. O sea, solo para españois que viven ali? O que pasa é que ali topamos cousas curiosas, como que no grupo de gaitas había alemanas, había unha señora que esa non colaba por muros, era unha señora de 2 metros por 2 metros e tocaba o bombo que era unha gozada. Entón, a xente si se aproxima moito a nosa música por fora e eu creo que está... En parte polo ese celtismo que parece, ese exotismo da música celta e tal, que logo ao final non é tanto. Quero dicir, se comparten instrumentos e algún ritmos, o resto é todo diferente. Pero si, a xente si se achega, si. E é divertido ver, xa te digo, un alemán vestido con un traxe tradicional, que ven, que te valoren a veces máis fora do que te poden valorar en outros sitios da península ou incluso de propia Galicia. E pensas que aquí ahora mesmo como está a situación? Pensas que está ben valorada ou que... Creo que hai... Eu lembro partes da miña vida na que cando chegábamos a tocar decía, aí veñen os palizas dos gaiteiros, ir a un furancho a tocar ou a un bar, e ora hai moita xente que toca, moita xente que canta, moita xente nova que baila, que é unha maravilla. Eu creo que ahora mesmo gozamos de boa saúde, a nivel de músicos, de cantiga, de instrumentación. Logo hai outras historias que ao mellor había que traballar, que é un pouco a forma de transmitir e a transmisión da nosa música tradicional, porque non podes ir a unha aula de baile como se foras unha aula de aeróbic. Quero decir, cando escoitas a alguén decir, yo vou a tradi porque... Me falan en castelano. Yo vou a tradi porque, es que sudas como se fueses a unha clase de aeróbic. E dices tú, no, é algo máis, tens que mirar un pouco máis no fondo, tens que bucear. Pero o que é a nivel vital, hai moitísima xente que toca, e xente moi boa. Claro, porque ti que lle explicarías ou que che gustaría que esa xente que vai como se fora aeróbic, que lle transmitirías do que é o baile galego, a música, a tradición galega? Que tens que pensar que é algo máis, tens que pensar que é certo que unha muiñeira está saldando, estás bailando, pero eso non deixaba de ser, porque as cousas cambiaron, agora é moi fácil ligar, pero non deixa de ser unha forma de relacionarse, entre a xente e bailar ou tocar música galega.
para min, claro, e é algo moi personal, e como mestre de percusión tradicional, non o digo, é moito máis que tocar a pandeireta, é dicir, ten raíces, e esas raíces hai que buscalas, e esas raíces hai que enterralas, porque ti con a planta metes nunha maceta e pode dar flor, pero o froito sempre vai a ser máis efímero, non? Entón, eu creo que non é só choutar, non é só saltar, sino cando estés co pé na terra vais un pouquiño máis e mira e aprende. Hai moi bons mestres, quero dicir. Afortunadamente, creo, na música tradicional galega hai uns mestres que son brutais, brutais. E logo tamén hai doutra xente que ven de outros estilos ou de outras formas, pero, bueno, todo se pode aprender. E ti como mestre, pois, como ensinas o cal é o teu sistema? Eu ensino máis que repertorio en sí, porque o repertorio está moi ben, pero o repertorio hai moito. O que me gusta é que a xente que sea capaz de coller unha pandeireta, por exemplo, e tocar. Punto. Porque creo que para min é a forma de arrancar. Ti estás na terra e a partir de aí podes coller moitos máis matices. É que Galicia é brutal. Brutal en canto a agora mesmo, coas novas tecnoloxías e con todo isto que nos grava e demais, un rapaz de Estaca de Bares pode tocar con un rapaz de Bayona e non hai problema ningún. Pero fai uns anos non éramos capaces de facelo, porque os repertorios eran distintos, os xeitos de tocar eran distintos, as melodías eran distintas. Entón, en cada sitio hai raíz, esa raíz hai que collela, aprendela e levala, pero ao mesmo tempo a música é compartir, e se non compartes non ten sentido. Así que hai moita diferencia de como se tocaba nun sitio a outro? Agora está todo máis homoxenizado, hai mestres en todas as zonas que teñen recollidas pezas puntuales desas zonas e daste conta, o xeito de empuñar a pandeireta xa era diferente, o ritmo de muñeira era completamente distinto, hai un montón de sitios e zonas e toques moi particulares de cada zona, que é unha riqueza tan grande que ademais é curioso que toda esa riqueza recolleron xentes privadas, porque o noso folclore hasta fai moi pouquiño nunca estuvo apoiado a nivel institucional e é algo curioso. O mellor hasta certo punto era bo, porque senón sabedes como se transporta. Eu non me fío moito cando as institucións fan cousas, cando meten moita pata, porque claro, sempre hai alguén detrás que ten que decir e a veces o criterio e logo os criterios cada un van variando. E que dirías ti que é o máis complicado para aprender, por exemplo, a tocar a pandeireta? A constancia. A constancia. Eu sempre digo que pandeireta, por exemplo, que para mí é o instrumento que máis me gusta, é o mellor instrumento do mundo mundial. Lévalo nun bolsillo, casi, eu sempre levo unha debaixo do asiento do coche, donde chegas faz festa. Eu sempre ando un pouco a greña cos gaiteiros. A percusión os gaiteiros sempre andamos a greña porque é a parte divertida. E tú escoitas media hora de gaita solo e a min que me gusta moito, dices, anda, tira pa lá, paja eso, sáquelle volumen. É moito. Pero claro, a pandeireta te permite tocar, cantar, falar e tal. E entón, constancia. O primeiro mes é a cousa máis horrible do mundo mundial. Claro, supoño. Porque, sobre todo porque vemos que claro, ti cois unha pandeireta e dis, é doado, unha man contra outra man, pero a ver, sonar sona, pero non sona ben. Non sona ben, iso como aprender a tocar o violino, é a cousa máis horrible do mundo. Claro. Pero, bueno, constancia. E logo a partir de aí que te guste. É dicir, que achégate o instrumento, colle o instrumento, disfruta do instrumento. Iso que, por exemplo, tanto en Pés de Bardo, que xa falamos, como nos demos, cando impartimos aulas, o primeiro é o disfrute. Porque é un instrumento de lecer. Claro. Entón, se non disfrutas dela, a min que sepas tocar ben a muñeira da Moedo, se o faz de forma mecánico, sin saber en profundidade, sin decir, non estou disfrutando, simplemente estou tocando, non ten sentido, vas a rendir en 15 días. É como se compaxina esa constancia, porque é moito repetir, e chega un momento que podes estar xa hasta o moño de repetir. Sobre todo a familia. Claro, podes, algo que che empeza gustando, mellor se lle colles hasta a manía, por tanto repetir, como equilibras? Eu sempre digo que ensayase nas casas, aprendese nas aulas. Nos nas aulas, normalmente somos grupos de xente con unha relación super cordial, que é a forma marcial, personalmente non me gusta como forma de ensinar, super cordial, e logo na casa, a forma de aprender é deixar a pandereta tirada polo chan. Quero decir, deixalo no sofá, chegas ali 2 minutos, estorba, che a colles, a deixas na cociña, porque vas a facer non sei que, a colles na cociña. E logo, un libro, é cuestión de que vayas pouco a pouco entrando. Máis de 5 minutos diarios ao principio non recomendo que se colla,
porque acabas zumbao. Claro. Pero logo a partir de aí, en canto empezas e ves que hai un pequeno progreso, en canto empezas e dices, ai, que ben, que xa vou facendo cousas, logo eso xa vai rodado. E logo, a poder ser, tocar e compartir con alguén. Porque eu podo aprender a tocar só, eu os meus ensaios os fago sós, non? Pero un instrumento, por exemplo, para compartir, non é para tocar só. Só tocas un piano, ou só tocas e unha pandeireta tamén, pero a pandeireta se fixo para a festa, e a festa un solo, pois, é aburridísimo. E estas clases que das ti, onde as das, cando as das? Pois cando teño ocos. Aquí ahora mesmo estou funcionando coas aulas en Pés de Barro, empezamos en outubro, e vimos, pois, en semanas alternas, 2 días, os luns e os mércores, en semana alterna. E logo a xente da asociación, por exemplo, pois queda na semana que non estou e o dedican a ensayar. Na asociación en Vila García, en Pés de Barro, que queremos é facer grupo de xente, grupo que comparte aficións, pasións, grupo que de todas as idades e transxeracional e que se aprenda. Entón as aulas son de 7 a 9 da noite, é 1 hora por persoa, pero tives as 2 horas e non pasa nada, andamos polo medio. É todo un pouquiño anárquico, pero sí que todo vai ao final vai encausando e encaixando, non? Que é o que queremos, para que fluya, natural. Decir, ahora que dixo de anárquico, antes de dicirme, son presidente, pero bueno, eu non mando moito, por iso de como funcionades, entón. Eu non mando nada. Non, vamos a ver, o tema eu creo que son moitísimas asociacións. O tema das xerarquías dentro das asociacións é porque a lei xo pide, é dicir, tens que ter unha asociación, un presidente, un secretario, un tesorero, non sei quantos vocales e tal. Nós temos un presidente, un vocal e tal, pero creo que son o que menos decisións toma, porque se fan por maioría, ti fas unha proposta e logo a xente si quere ver, e outra xente fai outras propostas e sempre valen máis que a túa, mellor ou non, e así funcionamos. Nada, un grupo de xente que se xunta para divertirse e pasalo ben, é moito máis simple todo. Tes algunha peza favorita ou algunha... Ui, non podería escoller, Dentro da música tradicional eu non podería escoller, porque todas e cada unha delas temos unha riqueza a nivel instrumental, a nivel vocal, a nivel de melodías que escoller unha. A que nunca escollería a Muller de Chantada, por exemplo. Porque está demasiado manida xa, non? Pero calquera das outras é que ti queiras. É dicir, desde, por exemplo, con gaita, algo tan simple como Buxos Verdes, que está como denostada porque es para que los niños empiecen, e toda esta vaina, hasta o Paso Doble Romántico, que é unha peza moito máis complexa e moito máis divertida. É dicir, a mí todas me valen. Sempre cando consigas o que queres, que é disfrutar e que a xente disfrute. Logo, a partir de aí... E dende cando empezaches ti? Con que idade empezaches a tocar? Ui, non tiña barba. Imagino. Empecei, pois debía ter 12 anos, 13 anos, sei, moi novo, no Sisto, en outra asociación cultural destas pequenas que, bueno, en algúns sitios non é que desaparezan, pero xa non hai cativos nas aldeas, non? Algo moi curioso aquí en Vila García é que no Sisto tuvemos unha banda de gaitas que foi brutal, e unha banda de música brutal, cando non había. Vale, entón fai moitos anos, fai 40 anos ou mellor diso. E nas aldeas pequenas, que me perdo a veces, a idade faime divagar, son as asociacións culturales pequenas as que crean tecido, porque unha gran asociación é certo que ten máis recursos, ten máis poder, pero se queres chegar aos recunchos non te queda outra. E sí que a veces boto un pouco en falta apoio a ese tipo de asociacións pequenas. Más pequenas. E de festas, de todas as que te decido, recordas algunha especialmente que pasarades especialmente ben ou que a xente fora, eu que sei, especialmente festeira? Normalmente, onde íamos montamos festas, é o problema. Uns días estaremos tocando precisamente no Sisto, que son as festas aí da parroquia, e son as datas que levamos moitos anos e as que queremos con locura. O Carmen da Illa para nós é moi significativo, porque xa levamos indo un montón de anos e xa conoces a xente, non eres dali, pero xa empezas a conocelos. E si, normalmente vamos a sitios, como vamos moito tempo nos anos, o sea, moitos anos no tempo, ves, claro, desde cativos que empezaron así hasta cativos que xa tocan o mellor en outras agrupacións ou nunha banda, e dices,
Claro, a ti te recoñecen, porque, aínda que te fas vello, aí estás, pero eles... Pero ti xa non recoñeces. Xa para ir acabando, pois, que sería pois unha mensaxe que queiras deixar, pois que o mellor, o que a ti che aporta, o que che gusta de estar neste grupo, que pensades que... Como grupo? Sí. Como grupo, os demos somos familia, xa. É dicir, levamos moitos anos tocando xuntos, moitos deles. E entón, o que te aporta é eso, o que te aporta é sair de traballar fogueado porque non che foi ben ou porque tuveche algún problema e chegar ali, coller os instrumentos, que é unha cerveciña ou unha auga, bebemos auga, e charlas un rato, e a veces ensayar ou tocar non é o máis importante. O máis importante é a convivencia da xente, non? Que é algo que, bueno, pues, nos grupos onde suelo currar é o que me gusta transmitir e, mira, chicos, isto hai que vivir, porque desto non vas a vivir. Entón, pois, ou colles con cariño e que o que nos facemos e xogamos moito cos instrumentos, ou senón te vas a aburrir pronto. Claro. Basta aburrir e non hai máis que facer. Efectivamente. Bueno, pois animamos a que a xente se por favor. achegue. Achegadevos, preguntade. Hai moitísimas asociacións en Galicia hoxe en día que recollen e acollen xente. Hai moitas formas de aprender e de ensinar. O mellor vas a unha escola e non te gusta o xeito, ou non todo... Eu sempre digo que non todos os mestres valen para todos os alumnos, os alumnos sí que valen para todos os mestres. Quero decir que se hai algo que non consigues aprender, suele ser un problema de metodoloxía do mestre, non do alumno. Pero aínda así, hai xente que ten metodoloxía, que fai un montón de anos, e proba. Se con este non che vai ben, proba con outro, porque seguro que a música tradicional, en canto che entra dentro, é difícil sacala, é difícil sacala. Bueno, pois creo que con eso xa non se pode decir nada máis. Porque cousiña, estamos. Pois moitísimas gracias por viros ata aquí. A ti, María. E a seguir. Grazas a vostedes tamén por estar aí. Vémonos na próxima entrevista.